As posturas de Concello de Poio e Partido Popular sobre o servizo de recollida de lixo non se achegan nin tra a comisión de investigación posta en marcha polo goberno local. Hoxe o Executivo comparecía para asegurar que tras as declaracións de responsables da empresa Valoriza e coa documentación achegada non ven posible que Poio estea a pagar polo lixo doutros concellos. Calquera dos concellos que vai a planta de Ribadumia, alguén podría pensar que alguén lle está metendo lixo no medio. Para nós, documentalmente, non queda posibilidade ninguna de que haya, digamos, que algún tipo de fraude ao respecto de que o lixo do Porto de Marín ou de Illa de Arousa sexa que entre en Sogama como de Poio. A comisión formouse despois de que o voceiro do Partido Popular lanzara esas acusacións, baseándose na oscilación anual nas contías de refugallos recollidos. Dende o goberno insisten en que as pesaxes dos camións son exhaustivas e non ven que exista posibilidade de fraude. Depende de moitos factores, do modelo de consumo, do propio tempo, da incidencia do turismo. Somos un concello basicamente de servizos, entón o nivel de consumo ten moita incidencia sobre a cantidad de residuos que se xeran e a incidencia do turismo, se son anos bons de turismo, pois a basura é moito maior. A empresa si recoñeceu que en ao redor de 20 ocasións dende o 2016 algúns camións do Concello de Poio empregáronse en servizos na illa ou no Porto de Marín. Porén, explicaron que se debeu a situacións moi concretas. O Concello xa solicitou á empresa a elaboración dun protocolo para que o goberno local sexa informado. Así as cousas manteñen que isto non sostén as acusacións de Moldes. A nós nos ten acostumbrados aquí, o que pasa que eu eso establezco dentro do que é o debate político, a falar de forma indocumentada. Entendes? É dicir, a charla de taberna. Si tuvera a máis mínima decencia, estaría presentando a súa dimisión, porque sacar a lengua a pasear pode facelo todo o mundo. O que ocorre é que cando te pillan nese paseo, o que hai que ser é consecuente co que se dixo. Diferente a visión do Partido Popular. En nota de prensa, a formación interpreta que a acta da comisión confirma como condutor encargado responsable de Valoriza demostran e afirman que os poienses pagan lixo doutros concellos. Aseguran que estes traballadores recoñeceron traer lixo do Porto de Marín para Poio nos camións de uso exclusivo do municipio, algo prohibido por contrato. Por iso acusan a Barreiro de mentir.